Bueno, hoxe vos facemos partícipe das dúas mocións que leva o Partido Socialista a este próximo pleno da Diputación, as dúas relacionadas co tema do deporte, aunque de distintos puntos de vista. A primeira é sobre a demanda sistémica que ten a capital e tamén a provincia de Ourense de dispoñer dun pabillón multiusos, sobre todo de necesidade que ten a gimnasia, que sempre foi un referente na nosa capital e na nosa provincia. Buscamos a implicación directa da Diputación, tanto desde un punto de vista técnico como financiero, para ser determinante para desbloquear o proxecto de construción deste pabillón multiusos de gimnasia, que leva demasiado tempo paralizado e que precisa unha coordinación efectiva entre todas as administracións competentes. E a seguinte moción tamén que vamos a defender no próximo pleno da Diputación é na búsqueda dun protocolo de protección de nenos, nenas e adolescentes frente á violencia no deporte. É fundamental que os clubes deportivos conten cunha ferramenta e coñecementos necesarios para comprender e aplicar correctamente a normativa frente á violencia no deporte, xa que a falta de formación adecuada pode levar a situacións de vulnerabilidade para os menores. Consideramos necesario establecer plans de formación específicos dirixidos aos clubes deportivos para integrar de maneira efectiva este protocolo nas súas prácticas, promovendo entornas verdadeiramente seguras e saudables para todos os participantes. Ademais, é imprescindible proporcionar axudas económicas que faciliten a implementación desta normativa,